unha vez rematada a actuación da banda infantil de la Linte, pois aquí connosco nada máis e nada menos que o director, o mestre, don Carlos Villar de Francos, e aquí o noso músico estrela, a Dani. Moi bo día. Bueno, boa tarde xa, xa, non? Mestre, como foi esa actuación? Pois moi ben, e a verdade é que foi algo super chulo, foi algo moi, moi, moi emotivo, porque, bueno, son a nosa canteira, é o noso futuro, e ver que vai medrando, pois é unha cousa moi, moi bonita. Cantas bandas temos en Lalín? Pois mira, en Lalín temos 4 bandas. 4 bandas no noso concello, das cales 3 teñen escola, e dentro da súa escola, pois bandas escola como a nosa. Que é unha maravilla, e temos hoxe aquí os pequerrechos. Sí, temos aquí os máis peques de todos. Podemos dicir que son os que teñen máis ilusión? Podemos dicir que por agora son os que teñen máis ilusión e os que máis ganas lle poñen. Que non é pouco. A ver, temos aquí o caso de Dani, que levaba meses e meses ensaiando, non cabando. Bastantes, moitos. E que pasou? Pois tuve unha lesión no instituto, por culpa deso non poden tocar nesta actuación. Bueno, non puideches tocar, pero participaches igual. Sí, levando a bandeira. E vémolo aí que ven... Sí, ven representando. Ven representado, non? Dire, isto foi un momento traumático. A verdade é que foi un momento de... Sí, trauma, nerviosismo, tanto pola parte de Dani, que bueno, que é un rapaz que siempre está para todo, tiña moitísima ilusión. Realmente é algo que nos doeu, xa non polo feito de que nos falta un músico, un maravilloso trompa, senón o feito de que Dani se sentía mal. Entón, claro, tuvemos que buscar unha solución pa que puidese participar con nós. Entón, lóxicamente, ten que ser músico para estar dentro, estar con nós no escenario. O que se nos ocorreu, pois foi que se xa o noso representante con noso banderín. Bueno, vemos que ao final non hai mal que por ben non veña, non? Non hai problema. Sin ahora pasalo ben, disfrutar da tarde é moito. Que ben fala este chaval, eh? Sí, ti pasachelo ben, ti disfrutástelo? Sí, eu sí. A banda creo que tamén sonaron moi ben todos, eu creo que hai que darlle unha congratulación. Ti estabas dentro, estabas coidando, tiñas acceso privilexiado. Claro, pero sonaron moi ben. Eu mereces o primeiro premio e ahora disfrutar da tarde. Cantos meses levamos aquí preparando isto, mestre? Pois mira, levamos, digamos, dende o final do pasado curso escolar. Comezamos a ver as obras pouco despois de que nos dixeran que sí que íbamos a participar, e pois no verán tuvemos un pequeno preparonciño, porque realmente tamén eles falles falta e tamén unha pausa, pero xa a finais de agosto retomamos e pois hasta hoxe ensaios extraordinarios, todo. E bueno, creo que xa se veu hoxe aquí o traballo. Como definiríamos nunha palabra o paso por este certamen? Eu creo que ilusionante, diría eu. Ilusionante. Pois xa ven, compañeiros, quedamos aquí co mestre e con o noso abandeirado disfrutando de un concerto ilusionante.